Estamos aquí na Praia de Santa Cristina con a Baía da Coruña á espalda e de outro lado está a Ría do Burgo. A Ría do Burgo onde os mariscadores siguen a esperar polas indemnizacións que comprometeu o Goberno do Estado con motivo da paralización por o saneamiento da ría. Parece que tienen menos sorte que o resto dos mariscadores que tuvieron que paralizar a súa actividade, que la van a tener que paralizar con motivo das chuvias que han afectado a la salinidade de as rías e han provocado unha gran mortandad. Eso é o que diferencia unha administración de outra e ti sabes deso moito. Efectivamente, Tuto, a raíz destos episodios de amplas chuvas, a Xunta de Galicia decidiu aprobar un plan dotado de 22,7 millóns de euros para a recuperación e a rexeneración dos nosos bancos marisqueiros. Dese importe, 19,2 van destinados á sinatura de convenios colectivos con cofrarías de pescadores e entidades titulares dos plans marisqueiros para a execución de proxectos específicos. Outra partida de 1,5 millóns vai destinada á repoboación de especies e os últimos 2 millóns de euros van destinados á posta en marcha de proxectos de conservación e restauración. Asemade, dúas medidas máis, unha normativa e outra social. Unha normativa para modificar a normativa e mellorar a protección social das mariscadoras a pé e unha social, a prórroga dos plans de marisqueiro ata o ano 2029. Asemade, dende a Xunta de Galicia se lle solicitou ao presidente, ao Goberno do Estado, o presidente Pedro Sánchez, que esa exención para as cotas da Seguridade Social para os profesionais do marisqueo que tiveron que ver, como apuntaba Tuto, paralizada a súa actividade por mor destes episodios. Unos cumpren e outros non. Non sei, me viene a la cabeza Padrón.